Son María Reimóndez e, entre outras cousas, dedícome á tradución de literatura infanto-xuvenil. Teño que admitir que este é un dos xéneros cos que máis me divirto e que, en contra de certas ideas un chisco adultocéntricas que nos fan pensar que só teñen importancia as traducións de certos textos clásicos ou moi voluminosos para un público maior, pois a tradución infanto-xuvenil presenta uns desafíos moi particulares. Sabemos que toda a boa literatura infanto-xuvenil ten moitas capas de lectura, e de aí que a traducción nestes casos sexa tan crítica e teña ás veces tantas dificultades. Penso, por exemplo, no caso dos álbumes infantís, onde hai sempre esa interacción entre a imaxe e a escrita, que na traducción cobra moita importancia. Neses xogos, nesa ampliación do mundo referencial das crianzas, nese xeito de pensar críticamente quen somos, todo iso ás veces está comprimido en moi pouquiñas palabras, co cal representa unha dificultade bastante importante. Dende a miña visión crítica da traducción, traballo tamén mao a mao cos editoras, ás veces na selección de textos ou no enfoque que se lle quere dar á traducción para estas idades máis novas, tendo en conta que son franxas ou períodos da vida nos que a mente está moi aberta e nos que temos capacidade para poder entender cousas que mellor de maiores temos máis reticencias. Nese traballo de mediación, que, como digo, gozo moito del, creo que é moi importante manternos nós tamén nese espazo da mente curiosa, nese espazo de intentar achegar ás crianzas eses textos dun xeito que sexa tamén crítico e que lles axude a entender e a entenderse, a entender o mundo e a entenderse a si mesmas nel dun xeito distinto. Pola miña banda, é sempre un gran prazer enfrontarme a este tipo de textos e animo a todo o mundo a que se achegue a eles, porque sempre dicimos que a literatura infanto-xuvenil é a única que poden ler as persoas de todas as idades, tamén na traducción.